O mar produce infinidade de sons en cada un dos seus movementos, dende o rumor que as ondas provocan ao chegar á terra ata o constante choque do océano coa intensa brisa mariña. Mais, que é o que sucede baixo a superficie do mar? Baixo as augas do océano, a pesar da súa inmensidade, atoparemos vida. Vexetais que sobreviven silenciosos e animais que aportan sons ao mar. As rías galegas son un modelo xeolóxico case exclusivo que conta cunha peculiar oceanografía, a cal dá lugar a unha das riquezas biolóxicas máis altas do mundo, cunha grande variedade de especies, dende as máis pequenas e primarias, como é o plancton, ata as máis grandes e emblemáticas, como son os cetáceos. Os cetáceos viven nun ambiente onde a luz, debido a diversos fenómenos de dispersión, absorción e refracción, sofre a atenuación coa profundidade. A partir dos 200 metros comeza a escuridade case absoluta, un ambiente onde o son viaxa 4,5 veces máis rápido que no aire, podendo transmitirse a distancias moito maiores. Vivindo neste ambiente, non resulta raro pensar que o son e mailo sentido do oído sexan fundamentais para estes animais. Habitando este mar galego, descubrimos ata 20 especies de cetáceos, dos que a maior parte son pequenos cetáceos, golfiños comúns, arroaces e toniñas. Algunhas destas especies distribúense preto da costa, o que fai que o seu estudo sexa relativamente doando, permitindo obter datos sobre a súa bioloxía e comportamento. Outras especies percorren centos de millas atravesando o océano nas súas migracións, polo que o seu estudo non resulta ni moito menos sinxelo. As baleas poden medir desde 11 a 27 metros de longitude e poden pesar entre 5 e 120 toneladas. Estes grandes mamíferos caracterízanse por non ter dentes e dispor dunhas singulares modificacións queratinosas denominadas barbas, o que as fai que reciban o nome de misticetos. A súa estrategia alimentaria consiste en recoller, abrindo as súas inmensas mandíbulas, un gran número de pequenos seres sen discriminar o alimento, polo que peixes, luras e crustáceos entre os que se atopa o kril conforman a súa dieta básica. Estes animais de augas peláxicas que carecen de dentes emiten sinais pulsados de baixa frecuencia de entre 10 e 20 hercios ou o que é o mesmo, de entre 10 e 20 vibracións por segundo que recibe o seu oído a través da auga do mar. Se o comparamos co oído humano, o rango de frecuencia detectable pola maioría das persoas atópase entre 18 hercios e 15.000 hercios, polo que as vocalizacións destes e outros mamíferos mariños esténdense por arriba e por baixo do rango normal do oído humano. Pola contra, as especies de cetáceos costeiros máis habituais en Galicia son os odontocetos, é dicir, cetáceos con dentes que se alimentan cazando individualmente as súas presas. Nestes cetáceos odontocetos, o rango de frecuencia varía moito dependendo da especie, dende os 15 ou 25 kHz das candorcas
ata os 20 ou 150 kHz dos arroaces e os 140 ou 150 kHz das toniñas. En comparación co arroaz, é máis pequena e pesa menos, aínda que, curiosamente, emite sons cunha frecuencia mínima moi superior á do arroaz. A toniña é unha das especies máis ameazadas a nivel mundial. Actualmente está considerada extinguida das augas do Mediterráneo e atopa nas costas galegas refuxio para unha das súas últimas poboacións a nivel peninsular. O arroaz é un odontoceto que pode chegar a medir 3 metros e pesar 450 kilos. É un dos cetáceos máis documentados, xa que se trata dun animal que vive moi preto do litoral, desenvolvendo parte da súa vida nas rías galegas. Esta zona está identificada como zona altamente densa en informacións acústicas, e esta especie posúe unha grande variedade de sinais acústicos de frecuencias moi variadas para poder diferenciar pequenos detalles de entre os centos de sons que bombardean o seu sentido a cada segundo. Alfredo López, presidente da CEMMA, leva estudando os cetáceos dende hai máis de 15 anos, en prácticamente todos os seus campos. Dende o ano 2003, incluíronse dentro dos proxectos de investigación da CEMMA os estudos de acústica como unha ferramenta máis para o estudo destes animais. A acústica é un método de investigación importante, dado que a toda agora utilizamos a observación directa para detectar e facer o seguimento dos cetáceos, analizar o seu comportamento, pero a observación directa ten unha limitación que é a propia luz do día e tamén as condicións ambientais mariñas. De noite non podemos facer seguimento e cando fai mal tempo, fai moita ondaxe, non detectamos os animais. Pero, a pesar desas condicións, a pesar de ser de noite, a pesar de haber malas condicións mariñas, si se pode facer un seguimento acústico porque os animais siguen emitindo sonidos para comunicarse, para buscar cousas no seu medio, alimento, orientarse, etc. etc. Eses sonidos poden ser registrados sistemáticamente a través de hidrófonos e sin limitación horaria nin de ningún tipo. Supoñemos que un peixe este navegando, este nadando, e sexa detectado por un cetáceo. O cetáceo que vai facer é, en primeiro lugar, meter aire aos sacos aéreos que están detrás do meolón e xusto debaixo do aventador. Ese aire, movéndose entre os sacos, produce un sonido que se transmite ao melón e se transmite ao medio. Esa onda sonora avanza e todos aqueles obxectos que encontren no seu camiño producen uns rebotes da onda que chegan de novo ao golfiño, son recibidos polo maxilar inferior e a través do maxilar chegan ao oído. Os numerosos estudos científicos chegaron a diferenciar varios sinais acústicos. Os asubíos, sinais dun rango de entre 10 e 20 kHz, que son utilizados para a socialización e identificación individual. E os estralos, outros sinais de frecuencia e intensidade alta, moi por enriba do límite humano de audición e de duración moi breve que utilizan para a ecolocalización. Nas costas de Galicia, a CEMMA leva anos estudando en profundidade o arroaz e a toniña, xa que en ambos os dous casos trátase de especies próximas e relativamente accesibles a nivel científico. Luz Santos e Juan José Dios son dous investigadores da CEMMA expertos en acústica que se atopan inmersos dende o ano 2008 nun proxecto de estudo dos sinais acústicos do arroaz e da toniña. Agora, imos a colocación dos PPODs nas bateas da Illa da Arosa. Bueno, isto que teño nas miñas mans é un CPOD, vale? É un dos hidrófonos que utilizamos para a detección acústica dos cetáceos. Vamos a proceder a colgalo na batea.
Como vedes, é unha carcasa moi simple de plástico. A parte básica que fai a grabación, que fai a detección acústica, é esta parte, que é a que ten que ir hacia arriba, xa que como os hidrófonos, bueno, neste caso o CPOD, vai sumerxido a certa profundidade, é importante que as sinales acústicas incidan pola parte superior. Entón este é o transductor, é unha peza de plástico, dentro ten un transductor piezoeléctrico, que é o que fai a detección destas sinais acústicas. Vamos a facer agora. E despois enganchamos a rede a un cabo que ten unha longitude de aproximadamente 8 metros, e así o sumerximos na columna de auga. Agora imos introducir o CPOD para empezar a recoller rexistros dos arroaces na ría de Arosa. Aquí ahora en Galicia pois estamos a desenvolver un traballo pois innovador, pois utilizando diferentes técnicas, desde por exemplo o uso do hidrófono de arrastre. Con este tipo de técnicas pois conseguimos gravar os sons destes animais, así como facer unha detección totalmente diferente ao que sería a detección pois a través da observación, podendo ter rexistros e completar máis a información. Actualmente, o ruído ambiental é recoñecido como unha forma de contaminación, tanto para o ser humano como para as especies animais. O impacto acústico das actividades humanas chega tamén ata o mar. Neste medio, considéranse fontes de contaminación acústica o tráfico marítimo, as explotacións petrolíferas e eólicas en alta mar e o sonar das embarcacións industriais, principalmente os de baixa intensidade de carácter militar. Os cetáceos e os seres humanos producen ruídos e sinais acústicos na auga, polo que, día a día, acontece unha situación competitiva entre ambos a fin de ocupar o espazo acústico, no que habitualmente os cetáceos saen perdendo. No equipo da CEMMA xorden preocupacións polo enmascaramento dos sinais biolóxicos dos cetáceos debido ao continuo e crecente ruído xerado polo tráfico marítimo e por outras actividades humanas no mar, e porque, dentro do conxunto de factores de risco que pesan sobre o hábitat mariño, esta contaminación é unha das maiores ameazas a curto prazo e a escala mundial para o equilibrio dos océanos.